Éxitos dos equipos da comarca no Campeonato Galego de Bateis. Cabo, Pobra, Náutico de Ribeira e Náutico Boiro regresaron con bandeiras, sumando 6 títulos autonómicos e 14 podios. O remo segue a gozar de boa saúde no Barbanza. Esta fin de semana Bueu acolleu a disputa do Campeonato Galego de Bateis, no que as condicións meteorolóxicas condicionaron as regatas. O sábado non se puido remar, pero o domingo foi unha xornada intensa na que os conxuntos da comarca reafirmaron o seu potencial ao rematar a competición con 6 títulos autonómicos e con 14 podios. Unha vez máis, o equipo máis destacado foi Cabo da Cruz. Os vermellos fixeronse co primeiro posto en 3 categorías: xuvenil masculino e infantil e xuvenil feminino. Vitorias nas que avantaxaron en varios segundos os seus rivais. O conxunto de Boiro tamén foi subcampión galego na absoluta masculina e quedou terceiro no alevín e cadete feminino. O Puebla tamén se subiu ao máis alto do podio no alevín masculino, nunha final moi apertada na que Samer Tolameu entrou só 27 centésimas por detrás dos pobrenses. Ademais, os verdes foron segundos no infantil masculino e no alevín e infantil feminino, e terceiros no cadete e xuvenil masculino. Non foron os únicos do Barbanza que se proclamaron campións galegos, xa que o Náutico de Ribeira foi a mellor embarcación no alevín feminino e o Náutico Boiro conquistou o cadete feminino. E aínda non remata a temporada de Bateis, xa que esta fin de semana dispútase o Campeonato de España, que se desenvolverá en Castro Urdiales, onde haberá presenza do Barbanza.